Eles son os 23 presidentes da historia do Club Deportivo Lugo, que dende o día de hoxe permanecerán nese córner presidencial, dende o primeiro Emilio Núñez Torrón no ano 1953, ata o último e actual Constantino Saqués, presidentes que viviron as distintas caras do fútbol. Foi xogador, bueno, presidente, a ver, era o ojeador dos xogadores que non se fichaba nada sin que pasaran pola miña vista, porque daqueles non tiñas, non había cartos, tiñas que facelo todo. E que hoxe puideron percorrer pasillo a pasillo o novo estadio Anxo Carro, que con ilusión e escasos recursos, eles tamén construíron. Deuse a circunstancia de cando se deixou Ángel Carro Bello na Avenida da Coruña, todo o que se transportou para aquí viñeron as miras furgonetas. O Club Deportivo Lugo quixo render homenaxe aos 22 presidentes anteriores que puxeron o seu grao de area para levar ao conxunto albivermello ao segundo escalón do fútbol profesional. Hoxe o Club Deportivo Lugo está onde está, é gracias a vos, gracias a que cada un de vos e dos que non están aquí ao largo dos anos aportaron o suficiente para que houbera unha continuidade. Un acto de recoñecemento aos que estiveron e aos que non puideron estar. Unha honra para a Diputación Provincial participar deste homenaxe ás persoas que encabezaron as directivas que fixeron que o Lugo pasara dun clube humilde de categoría regional a convertirse, a consolidarse agora como referencia do deporte na provincia, consolidándose no deporte profesional. Pero que dende o amor a unhas cores roxibrancas, puxeron a nosa cidade no máis alto. Parte de promocionar a cidade, pois é esa sensación de unidade da que todos nos sentimos en torno ao Club Deportivo Lugo partícipes, non? Como algo propio, como algo identitario da nosa cidade. Por lo tanto, moitísimas gracias tamén por contribuir a facer cidade. Facer cidade e facer equipo. Unha pequena representación dos antigos presidentes do Lugo recibiron un reloxo vermello como agasallo. Porque cos seus acertos e os seus errores, os 23 son culpables de que o Lugo atravese a mellor etapa da súa historia.